Ola de novo. Son xa cerca das 12 da noite e non tiña pensado facer máis vídeos por hoxe, pero bueno, hoxe acabou dunha maneira un tanto pouco habitual, por decirlo de algún xeito. A modo de resumo, antes vos contaba en un dos vídeos, vos decía que soaban as explosións, se escoitaban e eu seguía con bastante tranquilidade. Na cabeza pasase o primeiro que se te pasa e dices, va, iso pode ser unha bomba, pero entre que estás gravando un vídeo, que estás outra cousa, dices, va, non pensas que poda ser unha bomba e sigues e en principio non lle das maior importancia. Unha vez que rematé de facer ese vídeo, intentei entrar nun centro comercial para ver que tiña unha wifi aberta para contactar ca familia, todas estas cousas. E xa non me deixaron entrar. Non entendía por que non me deixaron entrar, pero entonces decidín virme para casa e cando fun entrar en metro, estaba pechado o metro. Que raro, metro pechado. E todo isto, ao mesmo tempo, xa estaban soando sirenas de policía, ambulancias. E na seguinte parada do metro, que estaba tamén no mesmo parque, no Parque Central de Boston, xa estaban explicando que estaba todo que era Green Line, a línea verde, que é a que pasaba por la zona de meta, que estaba totalmente pechada, e que non se podía coller o metro e que teníamos que desplazarnos a paradas un pouco máis alonxadas do centro. Entón aí decidín pues, continuar caminando hacia esas paradas, que tampouco é que queden demasiado lonxe, e cando iba camiñando en un monitor de televisión, vin a imaxe da liña de meta, estaban poñendo as imaxes e a partir de aí quedeime un pouco así como medio en shock por un rato pensando que non facía nada que eu pasara por ali mesmo e que ben que nos pudo coller a outros en ese momento. Despois xa, pois, vir para casa, un pouco sorprendido tamén, por un lado estaba todo o ruído de ambulancias e de policía, pero por outro a xente estaba comportándose cunha tranquilidade absoluta, camiñaba, tamén preguntaban, tampouco parecían moi afectados. Sí que xa escoitei que decían que sí, había un par de mortos, eu ao principio creín por algo que escoitei que fora no metro, non na liña de meta, hasta que vin na televisión. E despois xa a chegar a casa, pois o dono a casa tiña a televisión posta. Aquí estamos aloxados tres atletas, un rapaz de Nova Zelanda e outro de Virxinia. E estivemos toda a tarde vendo noticias. Nas noticias decían que a xente se quedara nas casas, que os que estaban nos hotéis quedaran nas habitacións dos hotéis e que deixaran o centro tranquilo, que estaban traballando. E en ningún caso se falou de atentado. Tardouse bastante tempo en decir que era un atentado e tampouco dixeron en ningún momento se o atentado era supostamente de uns ou de outros. E non se dixo nada. Levan a investigación bastante secreto e a xente non especula. Na televisión todas as cadeas estaban falando e non se especulaba con quen podía ser. Pero de outra maneira tamén dixeron que a xente tentara mañán facer a súa vida normal, que mañán tiña que ser un día normal e que foran ao seu traballo sin maior problema, solo que foran conscientes que os controis de policía podían ser maiores, que habría que mostrar probablemente os documentos de identidade en algunha ocasión, pero que había que tentar volver a unha certa normalidade. O resto, pois, as informacións que supoño que chegan aí tamén, o que ao principio eran dous mortos, despois xa subiron a tres, e polo visto decían que podía haber máis porque había moitos feridos con amputacións moi serias, entonces que podía ser máis grave. E nada máis. De unha maneira así un pouco extraña de rematar unha maratón, un remata de correr con toda a felicidade que supón chegar á meta despois de 42 quilómetros, esa euforia se ven abaixo en nada. É o que hai. Así que nada, un saúdo para todos, que saibades que eu estou tranquilo, pouco abraiado por todas as mostras de cariño que levo recibidas no Facebook, polo teléfono, e bueno, contestei todo o que puden. Xa vos digo, estes outros días, ás 8 da tarde, xa estaba en cama, polo cambio horario, e hoxe son as 12 da noite e aquí sigo en pé. Un saúdo, e bueno, eu tentarei seguir
aventura en Boston hasta o 19 pola tarde e seguir con meu blog contándovos as peripecias. Un pouco diferente do que eu teña pensado. Boa noite a todos. Hasta luego.